Hoxe quero ensinarvos un recurso natural moi pouco coñecido da cidade de Lugo. Un afluente do río Miño que nace no centro da cidade, moi pretiño do lugar onde estamos, na Rúa do Vicedo. O seu nome é Regueiro das Hortas e rega de maneira natural o barrio do Carme. En época medieval, a toda esta zona chamábanlle as Hortas dos Bispos, zona de cultivo que aínda o segue sendo a día de hoxe. Por certo, aquí naceu no ano 833 o patrón de Lugo, San Froilán. Vou vos ensinar como efectivamente ata o día de hoxe segue tendo ese uso de rego agrícola. Como vedes, a medida que o rego vai baixando polo val do Miño, vai collendo forza e máis auga. Aquí estamos á altura da Ronda do Carme, onde está esta pequena ponte que o atravesa. Neste lugar, próximo ao Pazo de Feiras e Congresos, é onde o rego pasa de estar case agochado a ser moito máis visible no seu tramo final e desembocadura. Aquí é onde as augas do Regueiro das Hortas conectan coas do río Miño. Un paseo ao lado do camiño primitivo e da vía romana 19, dende a muralla romana de Lugo ata a ponte romana e o río Miño. Máis de 2000 anos de historia.